Aquí en la Onda, en Efecto Nova, muchas veces nos hacemos eco de los resultados de los trabajos de investigación. Hablamos con investigadores, pero normalmente para conocer cuáles son los resultados de los proyectos en los que están trabajando. Pero hoy queremos que ellos sean los protagonistas, los investigadores y las investigadoras gallegos. Vamos a hablar con la Asamblea de Investigadoras de Compostela. Bueno, en realidad vamos a hablar con dos de sus representantes, con Alejandro Vilar López. Muy buenas tardes, Alejandro. Hola, buenas tardes. Suso Condelago, tamén boas tardes. Boas tardes. Bueno, dende cando tedes esta asamblea? Porque sei que levades uns meses, ou alo menos os medios de comunicación fixémonos ecos das vosas actividades hai uns meses, pero dende cando existe, por así dicilo? Sí, a Asamblea comezou a comezos de 2017, cando a nivel estatal hubo un cambio de códigos nos contratos predoctorais, que pasaron de ser código de obra-servicio a código contratos en formación, e a partir de aí hubo certas movilizacións en todo o Estado, en particular aquí tamén en Compostela, coincidiu tamén con algunha folga estudantil, e a partir de aí un grupo de rapazas, en concreto 5 estudantes predoctorais, iniciaron, convocaron unha asamblea aberta en toda a universidade, e a partir de aí comezaron un pouco as distintas asambleas, xuntanzas, e ese foi o comezo da Asamblea de Investigadores de Compostela. Vos agora mesmo, pertencedes á Universidade de Santiago, movedevos no ámbito da Universidade de Santiago, non? Sí, esencialmente o grueso da Asamblea sí que se atopa en Compostela, sí que é certo que temos somos case 200 persoas na asociación e, por tanto, temos unha persoa na UDC e tamén no Vigo, pero esencialmente o grueso da asociación sí que se atopa en Compostela. Bueno, corrixo, na USC, tanto en Compostela como no campus de Lugo. Sí, na universidade, efectivamente, no que é na universidade. Bueno, nós aquí, ao longo dos anos máis duros da crise económica, moitas veces falamos de como recortes afectaban a investigación. Tamén nos facíamos eco moitas veces de compromisos políticos que dicían hai que aproveitar a crise para cambiar o modelo productivo, apostar polo I+D+I. Ás veces, dende algúns sectores, falase de que se está recuperando un pouquiño o nivel investigador e as condicións laborais dos investigadores, pero queremos conocer cal é a vosa opinión en primeira persoa. Agora mesmo, como describiríades? Como estades os investigadores e as investigadoras? Pois, eu creo que a situación é moi mellorable, non aínda. De feito, non creo que se darán pasos neste tempo. Si houbo melloras nalgún outro ámbito, non creo que precisamente no da investigación fose un deles. De feito, as políticas dos últimos anos veñen continuándose dende a época máis dura da crise, non parece haber un cambio de tendencia dende os gobernos, nin un cambio de actitude moitas veces, que o que se lles pide, non, que consideren a investigación como un valor moi importante dentro do tecido productivo, dentro do que é o modelo de sociedade o que queren chegar, non, e non parece que exista ese cambio aínda, non. Vou poñer un exemplo simplemente moi sinxelo, que é algo moi concreto e que explica moi ben isto. Eu son contratado FPU e hai moita xente que está como a min a través dun contrato FPU na universidade, e ese contrato dá dereito a participar nun programa extra que che dá financiación para facer estadías fora do teu país. Temos compañeiros na Asamblea ahora mismo facendo a súa estadía, algúns deles xa a punto de rematar o programa este de axudas para as estadías non se resolveu dende o goberno central aínda. É dicir, esa xente marchou cun compromiso semiverbal, seminota non oficial do Ministerio de que van ter os cartos para facer esas estadías, pero non hai nada formal. O sea, a xente está poñendo cartos do seu bolsillo para marchar fora, logo esperando polo reembolso e por unha resolución que de momento ainda non chegou, e vai, a xente leva marchándose dende marzo. O sea, moitas veces ter a sensación de que non están considerando a investigación como unha parte importante dentro do modelo de sociedade que queren, non? Entón, eu diría que non houbo precisamente moitos avances nestes meses e anos, non? Levades moito tempo denunciando a precariedade dos investigadores e das investigadoras. A ver, en que consiste esa precariedade? Como lle explicaríades cales son as vosas condicións laborais aos nosos ointes? En concreto, nós temos 3 reivindicacións actualmente que son esenciais para nós na Universidade de Compostela en relación cos contratados predoctorais. É dicir, antes de nada, deixar claro que a Asamblea de Investigadores de Compostela é unha asociación que abrangue todo tipo de colectivos investigadores ou de todo persoal investigador ou relacionado con investigación que pode haber na universidade, pero en concreto esta campaña que estamos a levar, que son os Martes Negros, por unha OSC digna, refírese a 3 reivindicacións moi concretas de desigualdades que están sufrindo o colectivo predoctoral. O primeiro deles é que non se están a cumplir a normativa laboral propia da Universidade de Compostela, por tanto, os contratados predoctorais a cargo de convocatorias públicas están cobrando por debaixo destes mínimos. O segundo
é que non se están aplicando as subas salariais, e o terceiro é que non se está pagando a indemnización por fin de contrato, indemnización que si se pagaba ata o 2016 e que foi nese momento cando a Universidade de Santiago de Compostela decidiu que se deixase de pagar. E, por tanto, non estamos pedindo nada novo, non estamos pedindo nada maiores, en concreto estas tres reivindicacións o que piden e exixen é que se faga o que se facía ata 2016 e o que está na propia normativa laboral da USC. Porque hai uns meses non aprobouse ou entrou en vigor o Estatuto do Persoal Investigador Predoutoral en formación e vos insistides en que non se está a cumprir. Bueno, non sei que, Alejandro responder ou... Sí, bueno, digamos, o sea, hai dúas partes do problema, non? Está en que de momento non se está a cumplir o Estatuto do Persoal Investigador Predoutoral en formación, que pois é poderíase considerar un pequeno paso cara a unha mellora das condicións, e a segunda realidade é que ese estatuto tamén é insuficiente por si mesmo, que, por exemplo, do que estaba comentando ahora Suso, respecto á indemnización por fin de contrato, que nos consideramos que é unha das reivindicacións fundamentais que é de xustiza que se nos outorgue, non regula, ou renunciou, dende o goberno renunciaron a regular claramente a indemnización para que non houbera este tipo de problemáticas que houbera que ir tratando universidade a universidade, caso por caso, e todo este tipo de cuestións. Entón, por unha parte, de momento non se está a aplicar o estatuto, aínda que hai certo compromiso nos próximos meses comezar a aplicalo, non podía ser de outro xeito, é un real decreto aprobado polo goberno central, non facelo sería incumprir a lei. E por outra parte, pois ese estatuto tamén consideramos que en algunhas cousas é insuficiente, non? E que como é insuficiente o estatuto e o Estado non foron quen de pois dotar de todo o marco legal que digamos mellora as condicións dos investigadores e investigadoras, pois queremos que a universidade ten que facerse responsable tamén e cumprir coas súas obrigas, non? Sí, para engadir unha cousa, para deixar claro, digo, os ointes, pois a mellor non están non teñen tanto contacto con ese tipo de problemáticas. Son dous temas que afectan os contratados predoutorais, que é persoal estudantes de doutoramento que están contratados coa finalidade de facer a súa tese, que é unha investigación, un traballo. Entón, por un lado está as tres reivindicacións, a problemática interna da USC que mencionei anteriormente, e por outra banda está o que explica moi ben Alejandro, é dicir, son dous temas independentes que intersecan no que serían os dereitos laborais destes contratados predoutorais. Que sucede? Nos comezamos con esta problemática a negociar ou a intentar entablar conversa coa universidade a comezos deste curso académico. De entrada a resposta foi negativa, non se quixeron ni sentar con nós a tratar a problemática. Foron pasando os meses, nada, nin con nós, nin cos sindicatos, nada, ata que chegou un punto que dixemos hasta aquí, por eso comenzamos a campaña, mobilizamos unha concentración no Obradoiro a mediados de febreiro, e aí seguimos. Paralelamente, dende hai moitos anos, levase negociando este PIP a nivel estatal e aprobouse en marzo. Aprobase en marzo, a USC non aplica, é dicir, o PIB, entre unhas cousas, o que implica que hai un aumento salarial en os contratos predoutorais. Non aplica. Agora hai unhas semanas en a prensa que sí que se compromete a aplicarlo a partir da nómina de xullo. Está por ver. Que sucede? Que as dúas cousas son compatibles. É dicir, a USC ten que cumplir tanto a normativa propia da universidade como a lei que indica. Porque, por exemplo, falando un pouco grosso modo, en o primeiro e segundo ano a normativa propia do UCC sería o máximo dos dous, ese sería o máximo, en no terceiro e cuarto ano, máis ou menos, sería o PIF. Entón, os contratos predoutorais terían que ter como mínimo o salario da normativa propia do UCC, na UCC, en primeiro e segundo ano, en no terceiro e cuarto depende da tipo de contrato que teñas, o EPIF. E iso é a problemática, que a universidade agora só se quere limitar ao EPIF. Para dar unha cifra, nos contratos de 3 anos, a UCC estaríase forrando 5.000 euros, en torno a 5.000 euros, en os contratos de 4 anos estaríase forrando 2.000 euros, a pesar de cumplir a lei e de aplicar o PIB. Imagino que estaredes en contacto tamén cos colectivos de investigadores e investigadoras de outras universidades. Esta é unha situación que vedes que compartida, por exemplo, nas tres universidades galegas, ou, digamos, como que en Santiago vos sentides un pouquiño máis esquecidos por parte da vosa institución académica? Penso que é compartido. Sí, é moi compartido se caise compartido incluso en toda España. Moi probablemente. Sí. Nós temos contactos con colectivos en outras partes do Estado tamén, e é certo que as problemáticas son moitas veces comuns, coas pequenas diferencias que pode haber entre universidades, polo que comentaba antes, de que realmente as universidades están en certo marxe de maniobra e cada unha, pois, vai navegando un pouco a súa maneira, non, en todo este mar, pero
pero sí que son problemas que están en todas partes. De feito, xa viuse na prensa últimamente que houve colectivos moi movilizados a raíz da non aplicación do PIB por parte de certas universidades. Bueno, digamos, a problemática concreta pode ser diversa en función da universidade, pero os problemas de fondo eu penso que son esencialmente os mesmos e parten un pouco tamén de pois do que falábamos, non, de que non hai unha verdadeira normativa seria, boa, que regule e tente acabar con todo este tipo de problemas e vanse pois poñendo malos parches pouco en cada sitio como se pode e pois acaba pasando o que acaba pasando, non? Entón imagino que cando algún de vos vai a algunha estancia en países onde o millor a tradición de apostar polo I máis D máis I está máis afianzada, incluso na contorna universitaria como Alemaña ou o Reino Unido ou Estados Unidos, non, a comparativa saímos moi mal, entón. Sí, eu, por exemplo, estive de estadía en Alemania, en Baviera. Ui, Baviera, ainda por riba o lander máis poderoso. Home, ali vivíase moi ben, no, pero con serio, durante 3 meses sí que percibes outras dinámicas, non só no doutoramento, non só na investigación, senón tamén na propia universidade, no grau, como funciona, hai outros tipos de dinámicas, algunhas mellores, outras peores. Quer decir, hai que tamén ter iso en conta que aquilo non é o paraíso. Pero, por exemplo, no doutoramento, sí, eu, por exemplo, ali o formato distinto, ali cada departamento chamado, como corresponde según a universidade ou o país do que estamos a falar, ten unhas prazas, uns contratos predoctorais asignados e contrata as persoas. Ali non está tan extendido como aquí o feito de facer un doutoramento sen contrato, porque na Universidade de Santiago de Compostela hai uns 2.700 estudantes de doutoramento, dos cales contrato non teñen máis duns 500 ou 600, dos cales 300 son a cargo de convocatorias públicas e outros 300 o mellor dependen de que un IP, un investigador principal ou te dé un contrato a cargo do proxecto. Entón, creo que aquí é necesario cambiar a concepción do doutoramento. O doutoramento é un traballo, é investigación, produces para a universidade, para a sociedade. Entón, creo que ese é un cambio de chip que deberíamos ter aquí no Estado e que creo que non. De feito, cando te das conta de como funcionan moitos grupos de investigación internamente, boa parte da investigación depende fundamentalmente do traballo dos doutorandos, non, dese grupo. O sea, evidentemente os investigadores principais teñen moita responsabilidade, pero hai moito traballo que se saca grazas a estudantes de doutoramento ou postdoutorais, non, que tamén colabora moi activamente e a sociedade ten que entender iso e a universidade ten que asumir que ten que darles unhas condicións laborais dignas, non? O sea, hai aquí un dato que, bueno, os compañeros e compañeras do grupo de contratos sacaran que é bastante esclarecedor, non? Sobre o tipo de contratos que ten esta xente que non ten acceso a convocatorias públicas porque non os consigue, fai o doutoramento con financiamento propio do grupo, non? O sea, a Universidade de Santiago ano pasado, por exemplo, sacou un contrato de 15 días a tempo parcial para un investigador en formación. Quero dicir, que clase de contrato de 15 días a tempo parcial realizando investigación? Alguén se cree que ese rapaz ou rapaza está realmente traballando? Sí, claro que non, está traballando muitísimo para sacar adiante a investigación nun determinado grupo e iso é, pois, a limosna que lle queren dar en determinado momento, non? O propio concepto de como funciona o sistema é, pois, moi mellorable. Xa se di que moitas veces a investigación é unha cuestión vocacional, polo que nos dicides, no voso colectivo en concreto, no? Vocacional e ademais porque, claro, vos queredes sacar a vosa tese adiante. Claro. Así que tamén, non? É como tirar un pouquiño de vocación e de propia necesidade. Sí. Mais ou menos. Sí, bueno, quero dicir, poderíamos enumerar diversas problemáticas individuais que hai, porque eso é certo que depende da facultade, depende do centro no que te topes, un departamento, cada persoa pode ter moita variabilidade, pero, por exemplo, como dicía Alejandro ao principio, sobre as institucións, logo falamos parece que as reivindicacións da USC, a universidade, é un pouco todo, é dicir, agora falamos dos contratos predoctorais, é dicir, como funciona isto, hai unhas convocatorias públicas, sean autonómicas, estatais, que fan é dar unha axuda á universidade para que a nos contrate. Logo as convocatorias teñen certos requisitos e certas cousas raras que, por exemplo, para pedir as axudas predoctorais da Xunta de Galicia hai que estar un ano antes matriculado. É dicir, ti estás un ano matriculado no doutoramento, pagando a túa matrícula, vivindo na outra cidade, traballando, para poder pedir unha axuda predoctoral, é dicir, para poder ter un contrato que sabes un ano despois, é dicir, se te matriculas en setembro ou en outubro, non sabes ata xuño, maio, se vas ter ou non contrato predoctoral. E por que hai este interese? Porque a universidade lle interesa por certos indicadores de financiamento universitario de Galicia. Entón, as universidades negocian coa Xunta e, bueno, pois deciden isto. Os últimos anos que se pensa, nós, os estudantes de doutoramento ou os investigadores ou
creo que iso hai que telo claro, quero dicir, creo que hai que ter claro que a universidade, bueno, pois non axuda e as institucións tampouco, é dicir, aquí ten culpa ambas partes, penso. Comentábamos antes que hai meses que iniciachedes movilizacións, os martes negro, contádenos un pouquiño en que consisten e agora mesmo se tedes algún calendario. Pois, bueno, os martes negros foron unha campaña de visibilización que naceu a par da movilización de febreiro, digamos, aí cando xa nos demos conta de que polas boas, digamos así, non íamos conseguir que se escoitasen as nosas reivindicacións porque non había vontade dentro do equipo de goberno da USC de atendelas, decidimos que tiñamos que conseguir visibilizalas e facer que en primeira instancia a comunidade universitaria e en segunda a sociedade ao completo se fixese partícipe delas. Entón, bueno, pois fixamos a movilización que dicía antes Suso, non? O 28 de febreiro, con bastante éxito, moito apoio dentro do colectivo e a maiores pois comezamos tamén cos martes negros que consisten pois en vestir as camisetas que temos que fixemos dende a Asamblea, non? Que estuvemos vendendo por internet todos os martes ata que dende a USC decidan tomarse en serio estes problemas que lles estamos a plantexar, non? E aí de seguir, polo tanto, non? Porque seguimos. O que nos estades contando é que de momento non hai solución. De momento seguimos, e mentras non haxe un cambio claro de actitude propostas por parte da Universidade de Santiago, non é só que imos seguir, sino que haberá que pensar como incluso pois intensificar novamente toda esta campaña de protesta e facer que o noso problema se tome en serio. Pois non sei se queredes engadir algo máis, Suso. Non, un pouco que digo de Alejandro, que bueno, de seguir esa situación despois de tantísimos meses, porque non é que non avanzásemos, senón que o equipo directivo e a xerencia da universidade non mostra interese ninguno ni con nós ni cos sindicatos, pois non quedará outra que continuar e incrementar as movilizacións e xa se decidirá en asamblea como levaremos a cabo. Bueno, pois Alejandro Vilar López, Suso Condelago, graciñas por acompañarnos esta tarde aquí en Onda Cero e tamén por comentarnos a vosa problemática. Graciñas. Moitas gracias. Dende a Asamblea de Investigadores de Compostela. Seguimos.